to vai ser de noite. Eu son Sara, a narradora. Eu Andrea, Ana. Eu Andrea, Tom. Eu Sandra, o papá. Eu Nerea, a mamá. E vamos contar un conto que se chama Meu pai, mas eu somos piratas. Pola noite, despois de cear, Tom limpa os dentes e pon o pixama. Vai ao cuarto de papá. Entón, lei un conto, xoga a brincar por riba da lázanse como a dous osos. Boas noites. Podemos xogar? Sí! Vos seréis os grumetes e o capitán. Dixo nada! Vos seréis os grumetes e o capitán. No, son eu. No, son eu. Que son eu. Que son eu. Para de xa. Como sigades así, non xogamos. Imos ver. Quen é o máis grande? Son eu. Está ben, vos sedes os máis grandes, pero ainda así non podedes ser capitáns. Que non podo? Por suposto que non. Onde se ve un capitán sen barba? Mentre estou a pensar, papá xa tomara o mando do barco. Grumetes, que boten as áncoras e eixen a bandeira negra. Cale o rumbo va o capitán? O capitán vai se deito o camarote que está por debaixo do edredón, consulta o mapa e susurra allí a Tom ao ouvido. Estes mares son perigosos. Temome que pronto teremos temporal. A mí no me asustan los temporales ni los furacanes. Así que no puedes seguir el rumbo hasta ir a las tortugas. ¿Dónde las tortugas? ¡Y le tiene a muerte! A Tom y Ani no les gusta el capitán y está de pequeños grumetes, de que les insulte. Papá, o que ten medo dos temporais e non se atreve a ir aí a las tortugas. Non merece ser capitán. Así que Tom y Ani organiza un botín e lánzase sobre él cando está desprevenido. Tom y Ani ameaza o cosabre, pero perdoñe a vida a condición de que recoñeza que agora os capitáns son eles. Para de xa, ides matar a papá. Papá le intento medo que non consegue tratar de xa. Entón, toman o mando do barco e díxense ata a Illa das Tortugas. O mar embravece e o temporal ameaza con facernos naufragar, pero o noso bergantín resiste. Despois, tranquilamente, arribamos a Illa. Escondemos o noso tesouro e aprovisionámonos de agua e comida. ¡Todos ao barco! ¡Todos no barco, capitán! ¡Preparen os cañóns! ¡Cañóns preparados!